Vale. A RAM hai un xeito específico para sacalo, vale? Se non podo reventar algo. Entón, vos fixadevos que nos slots da RAM tedes que ver unhas patilliñas blancas, non? Sí, todos vedes esas patilliñas blancas? Vale, esas patillas blancas, antes de tocarlles, hai que, vamos a buscar as patillas que están máis hacia a esquerda, vale, hacia vos a esquerda, porque vos todos tedes a caixa mirando cos conectores mirados hacia vos, vale, estas patillas de aquí, ídela e pulsar e notaredes como se libera, pulsade unha hacia baixo, cando queiras, Jacobo. Pulsades unha, moi ben. Podedes ir pulsando, pois teño 4, non daquel lado. Primeiro liberamos dun lado, sí. Liberamos todas as dun lado. Estas están... Vale. No, están liberadas dun lado? Sí. Vale, ahora falta outro lado, vale? Ahora libera do outro lado. Vale. E unha vez están liberadas, sacamos. Vale, salen. Ollo con tocar os conectores metálicos cos dedos. Vale, porque, bueno, temos grasa e tal. Entón colocadeos, pois, nunha superficie plana, que queden liberados. E, bueno, procurad non manipulados demasiado, polo que vos digo.